Os membros da Coral Xuntanza de Meis andan estes días preparando as maletas. O sábado actúan en Puerto del Carmen, na illa de Lanzarote. Iremos a cantar alá o primeiro día e despois tamén aproveitaremos, porque somos unha coral moi viaxeira, que nos gusta facer familia desa maneira, e aproveitaremos para estar ali 3 ou 4 días máis. Este concerto é posible grazas a un intercambio cultural cunha formación musical canaria que despois vai vir a actuar a Meis. Contactamos cunha coral de Arrecife, a Coral San Ginés, e dixéronos que sí, que encantados, que nos recibían alá, sempre cando nos os recibiramos eles aquí, porque, bueno, a nos tiranos Canarias, pero a eles tirarles Galicia tamén. Para a ocasión, a agrupación meisina está a preparar unha completa escolma musical ata cunha chiscadela ás Illas Canarias. Fixemos unha selección de cancións un poquinho, bueno, collendo un poquinho de todo, por suposto vamos a levar temas galegos, incluso vamos a estrenar unha canción, un tema típico canario, que se chama Parranda. Vamos a pasar un poquinho por todos os puntos, cantaremos incluso en inglés, facemos algo tamén de Disney, el ciclo de la vida, etc. Bueno, un concerto un poquinho variado. Esta é a primeira vez que actúan en Canarias, pero ao longo da súa traxectoria xa teñen ofrecido concertos noutros puntos de España e Portugal e mesmo foron a Arxentina. Esta mañá a alcaldesa salientaba que Xuntanza está a levar o nome de Meis por todo o mundo. A Coral Xuntanza de Meis é un dos grupos do noso concello que leva o nome de Meis pois alá onde van, e ademais o fan dunha forma moi activa, porque cando non están en Portugal están en outra provincia e cando non en concellos de todo Galicia, e a verdade é que para o concello de Meis é un orgullo que ter unha coral así, con unha composición ademais moi grande, moitas persoas conforman esta coral, e a verdade é que estamos moi orgullosos e orgullosas do seu traballo. Este concerto é moi especial para a formación porque neste ano conmemoran o seu 30 aniversario. Hoxe xa adiantaron que están a preparar un acto coa banda da Bertula que neste 2025 celebra os seus 50 anos de vida. Como a banda da Bertula este ano cumpleu 50 anos e nos cumplimos 30, queremos facer un concerto conxunto, as dúas agrupacións, porque sempre tuvemos moi boa relación entre nós e xa fixemos algún concerto xuntos, pero este ano queremos repetir con outro concerto banda coral. Para esta actuación aínda non hai data, pero na coral avanzan outra que xa teñen na súa axenda. Será o vindeiro 31 de maio en Meis, cando Xuntanza será anfitrioa dun encontro musical no que participarán varias corais.